Mellor tapa ou petisco da Festa do Queixo 2013 a Ultreia. Entrega o premio o presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe Protexida, Arzúa Ulloa. Cartéis finalistas, puntuados polo xurado, premiados con queixo da Denominación de Orixe Protexida Arzúa Ulloa. Número 23, título, na man, autor, Lino Prieto Porol. Número 29, sen título, autora, Gema Lema Ordóñez. Creativa publicitaria. Número 40, título, En boca de todos, autor, Héctor Calaza de Diego. O cartel elexido por elección popular, entre as case 100 persoas que votaron. Cuarto premio. Cartel número 12, co título O Queixo Cantareiro, autora Laura Mejide Cea, mestra do Colexio Atocha de Arzúa. Recollen o premio 13 alumnas e alumnos de Laura. Entrega o premio Xosé Antonio Touriñán, pregoeiro da 38ª Festa do Queixo. Como niño de meu pai eu enguecei o teu pelo. Cando estai co baixalo, cando estabais o erguelo. Dame un besara polo enterreiro, dame un besara que sou mariñeiro. Si eres mariñeiro, subes para arriba, nunca prepara nunha estudiantina. Terceiro premio, 100 euros máis un lote de produtos Festa do Queixo e un queixo Arzúa Ulloa. Cartel número 50, co título Líneas, autor Héctor Calaza de Diego, creativo publicitario. Entrega o premio Manuel Taboada Vigo, deputado provincial, en nome da Deputación da Coruña. Segundo premio, 300 euros máis un xantar para 2 persoas, máis un lote de produtos Festa do Queixo e un queixo Arzúa Ulloa. Cartel número 67, co título Tanto Gusto. A autora Ángela Búa Lafuente, creativa e ilustradora. Entrega o premio Xosé Luís Carrera Balín, presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe Protectora Arzúa Ulloa. Primeiro premio, 600 euros máis un fin de semana de turismo rural para 2 persoas. Un lote de produtos Festa do Queixo e un queixo Arzúa Ulloa. Cartel número 71, co título Os ingredientes da festa. Autor Aitor Martín Castro, diseñador gráfico. Entrega o premio José Luís García, alcalde e presidente do Concello de Arzúa.